programa ofrecido por... Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Nunha tarde chuviosa, pero pasada a Semana Santa volvemos e estamos aquí na cita habitual dos martes e hoxe analizaremos a política municipal de tres concellos importantes. Estaremos no Grove co portavoz do Partido Popular, estaremos en Rianxo co portavoz do Partido Socialista e abrimos este turno de análisis no Concello de Cambados co portavoz de Somos Cambados e primeiro tenente alcalde deste concello. Tino Gordán, moi boa noite, benvido, como estamos? Moi boa noite. Como foi a Semana Santa? Chuviosa en Cambados ou non? Chuviosa, sí. Foi unha mágoa porque a verdade é que o sector hostaleiro e tamén o sector do comercio, bueno, e en xeral, non? Os cambadeses e as cambadesas, pois, tamén temos dereito a pasalo ben e, bueno, son as datas nas que normalmente, se o tempo non acompaña, notase moito tamén na sociedade cambadesa. Sí, no ambiente, no espírito, lóxicamente, afectanos a todos, un pouco máis caseiros. Vostede é moito de Semana Santa ou pouco? Bueno, eu son de Semana Santa e de todas as celebracións que hai. Eu penso que son datas nas que tamén soa haber reencontros familiares. Eu tuve a oportunidade tamén de ter reencontros familiares, co cal sí que son as datas que me gustan. E entramos de cheo. Que pasou en maio do ano pasado? Pois que hubo eleccións municipais. Como quedou? Conto que valoración fai vostede da corporación de como queda, pero tamén, lóxicamente, do seu partido. A ver, eu creo que para nós os resultados non foron malos, no sentido de que, bueno, seguimos estando aí como segunda forza do goberno, e para unha organización tan pequena como somos Cambados, con tan poucos recursos económicos, pois, bueno, podo dicir que non foron uns malos resultados. Agora, é certo que esperábamos máis, non? E o feito, precisamente,
de que Somos Cambados perdese un concelleiro, pois puxo en peligro a posibilidade de reeditar un goberno progresista. Terceira forza política. Terceira forza política, pero segunda no goberno, quero decir. Correcto. Primeiro o Partido Popular e logo o Partido Socialista e vostedes somos Cambados. Se votan moito de menos a Xurxo, Charlín? Home, creo que Xurxo fixo un gran traballo. Eu creo, sinceramente, que fixo un gran traballo no tempo que estivo como concelleiro e nas áreas que digamos, que tivo competencia, fundamentalmente, todo o mundo sabe, na área económica, hoxe en día, pois, temos un concello saneado, que non ten débeda, e en boa medida tamén grazas ao seu traballo. Como foi a chegar a acordos con José Ramón Abal? Bueno, a ver, non é doado, na política hai que negociar, hai que falar, e hai que falar moito, e, bueno, nesta ocasión, ademais, despois de estar 4 anos separados, non, nesa liña goberno-oposición, pois, quizáis foi un pouco máis difícil que da vez anterior. Gobernar entre 4 é moi complicado? Pódese gobernar entre 4, entre 3, sin problema algún. Ahora, hai que xerar un clima de confianza e de respeto mutuo, e iso é algo no que Somos Cambados sempre traballou, tanto no 2015 como no 19, como tamén agora. Como están os orzamentos de cara a este ano? Estamos negociándoos agora mesmo. E en que explique un poquinho máis para os veciños, e para o resto de non creo que vayan ser uns orzamentos con moitos cambios, a verdade, pero, bueno, é necesario aprobar os novos orzamentos e esperamos que, bueno, de aquí a un mes estén listos para ser aprobados, quizáis antes, non sei. Estamos xa, pois, a piques, e nas próximas semanas será cando se culmine definitivamente ese proxecto de orzamentos que ten que ser levado a pleno e aprobado por toda a Corporación Municipal. Ronda os 10 millóns? Sí, cicais un pouquiño máis, pero andará por aí. A ver, tamén o Concello de Cambados é un concello relativamente pequeno, 13.600, 13.700 habitantes, e os recursos son os que temos, non? A ver, os orzamentos tamén veñen proporcionados en boa medida polos ingresos que pode recaudar. E claro, nunha vila das nosas características, ca poboación que temos, é moi difícil chegar a un orzamento superior. E para a promoción económica e para moitas das súas áreas de competencia, canto vai haber de porcentaxe da inversión? A mí gustaríame que houvese máis, pero, bueno, a ver, tamén recoñezo que estamos agora nunha dinámica distinta e, obviamente, os compañeiros e as compañeiras de goberno pois tamén van presionar, non, nese sentido. Entón, pois, bueno, a verdade é que se podo ter os mesmos recursos que tiña o ano pasado xa me dou por contento. O PP acusallese ao goberno de mala xestión, perdendo axudas que nos últimos 3 anos irían aos 2,8 millóns de euros. Que dice vostede en representación do goberno? Hai moita lenda ao respecto diso. Nos, pola nosa parte, falo de Somos Cambados, nas áreas nas que traballamos, estuvemos pelexando e solicitando subvencións que foron denegadas por parte da Xunta. Algúnas sí que as conseguimos, non? Pero non hubo un trato tampouco moi favorable por parte da Administración Autonómica. Eu creo que Cambados, nese sentido, veuse prexudicado, e outros concellos da nosa contorna e da comarca, precisamente por ser da mesma cor política, pois foron beneficiados. Eu creo que non recibimos un trato xusto por parte da Administración Autonómica, nese sentido. Os argumentos, cando se denegan, van en función dos plazos, en función dos... Home, eu podo falar de un par de subvencións, unha relativa ao auditorio, outra que creo que foi a relativa á Casa da Cultura de Vilariño, e algunha máis, e tamén en relación aos festexos, bueno, non recibimos o mesmo trato que sí que recibiron outros concellos que eran dunha cor política distinta a nosa. E xa que estamos en institucións superiores, a Diputación, que lóxicamente cambiou en maio, xuño, como está esta Diputación, como están as axudas e o plan máis provincia? A ver, creo que ainda é un pouco cedo para valoralo. Nos, ca Diputación anterior, tiñamos unha boa relación e creo que aí sí que hubo un apoio, bueno, quizáis pudo ter sido superior, pero, bueno, un apoio que podemos considerar, pois, digno e aceptable, non?
Agora veremos, a ver, estamos agora precisamente co Plan Concellos, hai outro tipo de axudas tamén en materia cultural, e esperamos que se plasmen pois no apoio que precisa o Concello de Cambados, igual que precisan o resto de concellos, digamos, de menos de 50.000 habitantes da provincia de Pontevedra por parte da Deputación. Nestos 9 meses hai cambio, notase moito cambio no trato, nas... A ver, no meu caso en particular é que hai algunhas áreas que, por exemplo, xestionaba antes, non? Que tiñan que ver con mobilidade, que tiñan que ver con seguridade, con tráfico, que agora non xestiono, tampouco xestiono cultura, entón, pois, non teño tanto trato ca Diputación. Si que xa farei con eles, e xa estamos tramitando as axudas que podemos optar a elas para a Festa de Albariño, e, bueno, demoslle un tempo, eu creo que debemos ter un bo trato, unha boa relación ca Diputación, porque, bueno, é favorable para elos e a nos, por suposto, tamén nos interesa, non? Vostede, aparte de tenente alcalde e concelleiro de Promoción Económica, Comercio, Industria, Festas e Terceira Idade, acaba de mencionar Festas do Albariño, lóxicamente a festa máis importante da comarca e posiblemente do Brán aquí nas Rías Baixas, non? E a de Galicia, probablemente, tamén. E a de Galicia tamén. E a mellor de Galicia, e a mellor de España. É a segunda máis antigua, a segunda festa etnogastronómica máis antigua de España, depois da de Xerez, e a máis antiga de Galicia. Non lle quitemos nada, poñámoslle cousas, non? Poñámoslle máis méritos. Fálenos das festas e da importancia que ten unha festa como esta, non só para, neste caso, non só para Cambados, sino para todo o que supón a comarca, porque é a capital do Albariño, non? Do viño. Claro, mencionamos entre as miñas áreas, primeira de promoción económica, non? Que festas e promoción económica están íntimamente, digamos, relacionadas, non? Claro, porque as festas tamén son unha vía de promoción económica moi importante para o sector servicios na nosa vila, e sabemos os milleiros e milleiros de persoas que veñen a Cambados no Albariño. A ver, e non só no Albariño, nos xa no mandato anterior intentamos dinamizar o sector hosteleiro, o sector do comercio, a través de numerosos eventos que se programaron e non só facéndoos no Brán. Pero, bueno, obviamente o Albariño xa está en fase de preparación, prácticamente a programación está pechada xa dende fai algunhas semanas, e esperemos que sexa un éxito como ven sendo nos últimos anos. Pode adiantar algunha novedade? A ver, non se presentou aínda, pero, bueno, sí que podo decir que está pechado e que, bueno, vai haber 2 actuacións internacionais, unha vai ser o xoves, outra vai ser o venres, e solamente vai haber un día de concerto de pau, que vai ser o xoves. O mércores, o venres e o sábado, e o domingo, por suposto, van ser de balde. 4 días de festa cheiña. Si, na Praza do Concello tamén o mércores e o xoves eu creo que vai haber 2 actuacións moi potentes. O sea, igual un pouco é a novedade, que este ano na Praza do Concello, tanto mércores como xoves, hai 2 espectáculos que creo que son relevantes e que van a traer a moita xente de fora. E, bueno, o comercio, que lóxicamente o pequeno comercio principalmente, que non son tempos bons para nin de demasiada alegría, pero que hai que loitar porque, lóxicamente, o servicio que prestan nos povos e nas cidades son importantísimos. De que xeito o Concello colabora con Cambados Zona Centro? Nos, eu creo que temos... Bueno, e co resto do comercio, pero como principal asociación. Nos somos conscientes da importancia do comercio local, somos os grandes defensores, e creo que temos unha relación moi estreita. Imos da man sempre da Asociación de Comerciantes Zona Centro, o esforzo que fixo o Concello nos últimos anos incrementando notablemente as partidas para a promoción económica para o comercio están aí. Eu creo que son conscientes delo. Tuvemos varias reunións, temos moitas reunións ao longo do ano e intentamos sempre seguir os seus consellos e satisfacer as súas demandas. Agora, tamén é certo que a situación do comercio, igual que a situación en xeral da economía, non depende dos concellos. E hai problemáticas que teñen que ver co comercio en día que trascenden, digamos, a capacidade dun concello para resolvelas. Hoxe en día estamos nunha forma, digamos, de capitalismo, o sistema evolucionou de tal modo que, por un lado, está o comercio online e, por outro lado, está, pois, esa cada vez maior acumulación, non, de multinacionais e de franquicias
que supón moitas dificultades para o comercio, somos conscientes deles e tratamos de axudalo, pero non é unha situación exclusiva de Cambados, é de Cambados, é da comarca, é da provincia, é do país. Claro, eu considero que para o comercio, para o pequeno comercio, comercio dos povos pequenos, non é tanto en axudas directas, sino en favorecer a circulación, favorecer o turismo, favorecer que, digamos, que as rúas se enchan, non? Que haxa limpeza, que haxa bonitismo, que haxa facilidades de aparcamento, que haxa, non? Que eso sí é máis xestión do Concello que o, digamos, que promover mediante axudas ou subvencións. E logo estarían tamén, lógicamente, os eventos que se convoquen nese Concello, a capacidade de atracción e de convocatoria que teña, non? Somos plenamente conscientes diso. Non soamente incrementamos o número de eventos que se fan en Cambados ao longo do ano, e fora do verán tamén, senón que tamén incrementamos as axudas e, ademais, a ver, na parte que a mí me correspondeu no seu momento, tamén intentamos unha certa ordenación urbana para favorecer o comercio. Creamos 2 parkings novos, un na Rúa Nova e outro na zona de Fefiñáns, e a verdade é que Cambados non ten moito máis espazo. Por parte do Concello xa nos gustaría que se pusera a disposición do Concello máis terreos para que o Concello habilitara e creara esos novos espacios de aparcamento. Parkings que, por suposto, asume o Concello os gastos, non? Nese sentido, a diferencia do que ocorre noutras vilas ou nas cidades, as que tamén pois visitan a veces os cambadeses, pódese comprobar como existen numerosos parkings privados, non? Nese sentido, bueno, non estaría de máis un pouco tamén de iniciativa privada. O Concello non pode resolver todos os problemas. Ten a capacidade orzamentaria que ten. E nós facemos, honestamente, todo o que está nas nosas mans. O gallá, no que ten a ver cas axudas, no que ten a ver cos eventos, no que ten a ver con outro tipo de accións para dinamizar o comercio local, pudiéramos ter máis capacidade. Pero, bueno, trátase de seguir traballando aí codo con codo ca Asociación de Comerciantes e intentar que a situación mellore. Agora, repito, a conxuntura e a problemática que hai en torno a ese sector económico e comercio non é exclusiva de Cambados. Claro, eso non, nin dos cambadeses, nin dos comerciantes cambadeses. Obviamente. Eso é global. Sí. A Plaza de Bastos é un gran acento atractivo. A Plaza de Bastos, o mercadillo, como está esta situación e como se xestiona? A ver, no relativo á Plaza de Bastos, é certo que sabedes que levamos anos aí traballando contra outras administracións, sinaladamente con Portos, non? Porque se produza finalmente esa reforma da Praza de Bastos que nos entendemos que é necesaria. Dámolle toda a importancia, pero, claro, non é unha cuestión que depende exclusivamente de nós. No relativo ao mercado, podo dicir que o mercado de Cambados é dos máis dinámicos, dos máis activos, atrevo a decir non só da comarca, sino incluso da provincia. De feito, hai moitísima demanda para instalar novos postos no mercado de Cambados. Estamos falando alrededor de unha cuarentena de solicitudes. Eu creo que a situación do mercado é boa, tratamos de mellorala, probablemente teñamos que facer unha ampliación do espazo, e espero que podamos conseguir neste mandato, non? Nos 3 anos que nos quedan, que tamén por fin a reforma da Praza de Bastos vexa a luz. Neste ano que estamos empezando, Cidade do Viño, Pobo Máxico, Ana Sorei, son 3 eventos importantes que, lógicamente, tendrán a súa convocatoria e a súa repercusión en todo, non? Porque cando a xente ven a Cambados, ou vamos a Cambados, non só entramos no bar, sino que sempre xeramos movimento, non? Sí, mira, casualmente son 3 citas que se conseguiron no mandato pasado, porque, hubo moitas tamén, nese sentido, moita lenda, non? En certo sentido, moito bulo de que non había suficiente actividade de dinamismo no goberno local. No mandato pasado traballamos nunhas condicións moi difíciles depois da pandemia, tamén nunha situación bastante dura, porque ningún concelleiro tiña un salario, solamente estaba na alcaldía, non? E aínda así fixéronse moitas cousas e conseguimos, por exemplo, estas 3 grandes citas para Cambados que espero que contribúan a dinamizar pois tamén todo o que ten a ver ca promoción económica na nosa vila. Facemos un repaso polas parroquias?
facemos un repaso polas parroquias. Pois infraestructuras deportivas, sociais, como están, que necesitan e que hai que facer desde o Concello. A ver, a min constame, nunca tiven na miña responsabilidade as áreas que teñen normalmente máis demanda por parte das parroquias, que teñen que ver con obras e servizos, saneamento, alumeado, asfaltado de estradas, de camiños, pero eu sei, porque estuve no goberno pasado e máis no anterior, que se fixeron esforzos notables, non? De inversións nas parroquias, neses 3 eidos que acabo de repetir, non? En materia de infraestructuras deportivas, a ver, non é que teñamos necesidade nas parroquias. Témola nas parroquias, pero tamén as temos no centro de Cambados, non? Cambados é unha vila con moita actividade deportiva, con moitos clubes, con moitos deportistas federados, todos de moito nivel, e a verdade é que necesitamos maiores inversións e para eso necesitamos apoio para poder facer un plan e mellorar e crear novas instalacións deportivas tanto nas parroquias como no centro de Cambados. E no resto dos centros sociais, culturais, centro social, centro e centro de saúde, lóxicamente. Sí, a ver, nos estivemos daquela traballando nos centros das parroquias, renovando equipos informáticos, facendo cambios de cubertas, digamos, bueno, sinaladamente en Ouviña, no que foi a renovación dos equipos en Vilariño, o cambio da cuberta que tuvemos que de feito solicitalo en 2 ocasións, non? Fíxose tamén arranxos en Corbillón, fixéronse, viñamos tamén dun tempo de pandemia, donde, bueno, eso non contribuiu a que estuveran dinamizadas, pero bueno, eu creo que nese sentido o Concello tamén é consciente da necesidade de inversións e bueno, e esperamos que as podamos ir materializando. No relativo ao centro de saúde, tampouco é unha competencia nosa, e o centro de saúde, de feito, está en terreos de Portos, non? E aí ocorre algo que tamén me parece injusto. O centro de saúde de Cambados, o SEUPAC, atende a 4 concellos, non soamente a Cambados, non? E é un dos poucos casos nos cales seguimos pagando nós polo mantemento, non? Todo o que ten que ver, que digamos, co suministro de combustible, todo o que ten que ver cos arranxos, todo o que ten que ver ca limpeza do centro de saúde, é injusto que o siga pagando o Concello cando atende a varios concellos. Non quero pasar a factura aos demais concellos, o que estou dicindo é que a Xunta, igual que fai noutros concellos onde goberna o Partido Popular, pois debía asumir esa xestión, non? E de feito hai un límite que creo que remata nun ano donde se caduca xa esa concesión e esperemos que a Xunta este a altura e se faga cargo do mantemento do mantemento da limpeza do centro de saúde, que estamos a falar de aproximadamente uns 60.000 euros ao ano que ten que gastar o Concello de Cambados aí. E no centro de maiores? No centro de día é distinto, aí xa chegamos a un acordo no seu momento. Cambados era dos poucos concellos que non formaba parte do Consorcio de Servicios de Igualdade e Benestar. Tuvemos que facer esa solicitude, esperar, conseguimos abrir o centro de día e facer os arranxos que requería e agora temos ese acordo, non? A través do consorcio, no cal pois a Xunta asume unha terceira parte dos gastos da factura de cada usuario, o Concello outra terceira parte e o usuario outra terceira parte. Pero, bueno, pertence, digamos, á rede galega de igualdade de benestar e de centros de maiores, de atención á terceira idade. O convento, algunha novedade, algunha historia? Pois, a verdade é que, desgraciadamente, non, pero estamos na mesma. O Concello de Cambados, primeiro, non ten competencias, por eso é o mismo que nos pasa no centro de día. Tuvemos que cederlle, non? O terreno e tuvemos que chegar a un acordo ca Xunta para que se pudera abrir o centro de día e ten que ser a Xunta a que, digamos, de alguna maneira, non se faga cargo para que nós, na medida das nosas posibilidades, podamos colaborar, pero que non temos competencias para poder xestionar. Desgraciadamente non temos competencias para xestionar o asilo. Estaríamos, digamos, bueno, de alguna maneira incurrindo pois nun camiño que non nos corresponde, nun camiño pois alegal, e o gallá puderamos, sen lugar a dúbidas, contribuir, porque
é unha necesidade non só para Cambados, sino para toda a comarca do Salnés, as residencias de maiores, non? Claro. E nese sentido tampouco coñecemos que nos últimos anos a Xunta apostara pola creación de residencias públicas. Como está o saneamento e que valoración fai de que a Edar de Tragove que a Xunta acabe de licitar fai uns días a súa explotación? É un proxecto moi importante para Cambados. Bueno, todo o que ten que ver ca Edar e todo o que ten que ver co saneamento da nosa costa. Antes de falar, por exemplo, de facer praias en Cambados, primeiro temos que pensar en ter o noso litoral saneado, non? E non solamente pensamos nas praias, pensamos en todo o sector marisqueiro, non? Nese sentido, pois, botabas esa en falta dende facía tempo esa implicación por parte de Augas de Galicia e, bueno, vemos que por fin agora si se comenzou con esa importante actuación que, dende logo, é moi necesaria en Cambados e espero que traia froitos moi positivos. Aliviará a situación tamén que será o polígono industrial e que hai do polígono industrial, que novedades pode contar sobre o polígono de Cabanelas? Os Sete Pías. Os Sete Pías, perdón. No noso caso, eu creo que se fixo un labor tamén moi importante no mandato pasado. É un dos polígonos que ten máis actividade en toda a comarca. A ver, non está cheo, pero está case cheo. Temos aí tamén, digamos, sabes, que un litixio cunha nave moi importante para nós, moi ampla, que, bueno, non se acaba de dilucidar finalmente, non? Porque tamén é necesaria para o propio Concello e bueno, non se descarta incluso a posibilidade de valorar nun futuro pois a posible ampliación, pero o que queremos é culminar todos os servicios necesarios para o polígono. Repito, fíxose un investimento moi grande no mandato pasado, de alrededor de 1 millón de euros, e esperamos que neste mandato podamos tamén avanzar pois en todos os servicios que se necesitan no polígono e telo pois finalmente completamente cheo. Pero repito, en toda a comarca do Salnés é sen dúbida un dos polígonos que máis actividade ten. Esta mañán, lectura do Manifesto Internacional sobre a Concienciación de Autismo. Que importancia ten isto para concienciar a sociedade? Eu creo que dende 2015 fixemos un esforzo moi grande en servicios sociais e demolle moitísima importancia a esa área. Chegamos a numerosos acordos, convenios, neste caso con Bata, non? Porque somos conscientes da cantidade de casos que hai na nosa vila e na nosa comarca. Se falamos a nivel, digamos, xerais do país, estamos falando, se saían os números de alrededor de case medio millón de casos, non? Eu creo que hai que concienciar. Antes había un certo desprecio, un certo rexeite social cara as persoas. Eu creo que ten que ver con eso, era froito da ignorancia, non? Entón, pois, agora que nos damos que realmente pois é necesario pois abordar, digamos, eses casos e tratalos e implicalos e que podan ter as mesmas condicións, os mesmos dereitos na nosa sociedade que todos os demais. Señor Cordal, chegamos ao remate do tempo, pero ten unha oportunidade para dicir o que queira como última reflexión neste pase por esta edición de Falemos. Bueno, pois eu quero dicir que o Concello de Cambados está nunha situación mellor da que estaba fai 9 anos, cando empezamos nos a gobernar daquela, e pídoñe pois a sociedade cambadesa, non? Que sexa consciente, digamos, do traballo que temos realizado e que sexa consciente tamén de que a veces o Concello pois exixímolle moito, pero que o Concello atende, apoia, trata de facer, pero non ten todas as competencias, non ten todas as responsabilidades nin os recursos para resolver todos os problemas. O Concello fai sempre moito e seguirá facendo, pero que, bueno, a veces eu creo que tamén se nos ten acusado, non? Moitas veces dentro do xogo político de parte da oposición de non facer cousas que simplemente non podemos facer porque legalmente non temos competencias ou non temos os recursos económicos que teñen as cidades que sí, dende logo, pois poderían acometer algúns proxectos que para nós son inviables. Pero bueno, traballamos arreo e espero que neste mandato pois sigamos tendo un Concello saneado, un Concello que resolva os problemas
dos cambadeses e das cambadesas. Señor Cordal, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha vindeira ocasión. Moi boa noite, moi boa e suerte, saúde. Un placer e moitas grazas a vos por convidarme de novo. Nos vamos a publicidade da man dos copatrocinadores. Volvemos nun instantiño e analizamos a situación política do Concello de Rianxo co portavoz do Partido Socialista, con Óscar Rial. Non o perdan, hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Pois xa estamos de novo con todos vostedes. Llamamos a boa noite e a benvida a Óscar Rial como portavoz do Partido Socialista de Galicia, PSOE, en Rianxo. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boa noite, moitas gracias. Bueno, o tempo non axuda moito. Que tal a Semana Santa? Bueno, pues a verdad que bastante interesante, porque ao final invitáronos a Irmandade da Paixón de Cristo de Rianxo, invitónos a participar nos eventos que organizan, e a verdad que é unha experiencia moi... Pillastes algún arreiño ou...? Non hubo. Non. A verdad que foi unha Semana Santa moi tranquila, na que disfrutamos un poquinho da familia e desestresarnos un poquinho tamén do día a día, e nos permite resetear un poquinho para afrontar este último período antes do verán. Personalmente gustalle a Semana Santa? Disfruta moito? Bueno, digamos que non son practicante devoto aférrimo da asistencia á iglesia de forma continua, pero sí que me gusta, por exemplo, a procesión das velas que se celebra o Venres Santo, sí que me gusta e xa participei aí con anterioridade, pero nunca a intensidade que fixamos nestas datas, porque ao final, entendemos que a representación que se nos asigna cando formamos parte da parte pública e política de Rianxo, conleva tamén poder asistir a este tipo de eventos. Entramos un poquinho máis de cheo. Vostede era a primeira vez que se presentaba no pasado mes de maio, por primeira vez como candidato ao Concello de Rianxo. Como valora o resultado e a súa experiencia como
inicio da súa carreira política en primeira liña. Sí, bueno, ao resultado, bueno, pues como primeira valoración foi unha situación que, bueno, que nos contrarrestou un pouquiño as expectativas que tiñamos. Tuvamos aí uns meses para, bueno, asumir un pouquiño ese resultado, porque ao final a diferencia de 20 votos, pois 21, se non hai empate. Pois bueno, pues nos cambiou un poquinho a perspectiva que tiñamos na configuración de equipo, que bueno, a perspectiva evidentemente cando te presentas a un proceso de elección pode pasar situacións como a que se dou, pero evidentemente a configuración que tiñamos e o plantexamento que tiñamos era de conquerir a alcaldía. Ser primeira forza. Sí. Bueno, non se deron por circunstancias varias, que non temos que volver a facer un análisis tan intenso como fixemos en xullo e en agosto, e agora estamos nun proceso de asimilar que tipo de oposición queremos facer, e máis menos temos asentando ese proxecto de oposición para Rianxo. Para os veciños, poñerlles en memoria, 4 forzas políticas, Rianxo en Común 5 concelleiros, segunda forza política, Partido Socialista, vostedes con 5 concelleiros tamén, Partido Popular 5 concelleiros e Bloque Nacionalista Galego 2. Non era posible un acordo entre ustedes e o Bloque Nacionalista? No, porque necesitas mayoría para poder conseguir a alcaldía. A única proposta... Pero o mesmo que vostedes deixan gobernar a Rianxo en Común, tamén Rianxo en Común podría deixar gobernar ao Partido Socialista. Podería, pero a situación que se dá, sendo eles primeira forza, non creo que fora viable. É dicir, nos intentamos en ese momento buscar un acordo de cogoberno, porque entendíamos que era a opción realmente viable para poder tomar as decisións con tranquilidade e sobre todo confluir dúas forzas que creo que temos o ánimo de facer certos cambios no funcionamento municipal, e entendíamos que era posible facelo. A verdad que durante a campaña houve situacións tensas, como en calquer campaña que se pudo dar, e unha vez finalizada entendemos que esa situación debía quedar bueno, en esa campaña electoral donde, bueno, se expoñen e se den cousas realmente para conseguir un fin, que era a alcaldía de Rianxo. Pasado ese momento intentamos xuntarnos con eles varias veces para chegar a un acordo de cogoberno, pero a idea clara de Rianxo Común de facer un goberno en minoría, pois eu creo que marcou un poquinho toda a negociación que se pudo dar. En ese momento nos vimos que a situación, bueno, tiña que cambiar, tiñamos que volver a facer outro cambio nese formato de oposición, e empezamos o camiño no que estamos agora, asentándonos e disfrutando moito do día a día e tendo moi clara na nosa perspectiva de traballo que temos que buscar a mellora de Rianxo. Que acordos firmaron esta mañán? Ainda que saliu unas noticias a nosa información, pero a valoración súa en directo ahora mismo. Bueno, como comentaba antes, é dicir, a nosa configuración de equipo é un equipo proactivo. Gustanos traballar, aportar, somos medianamente inquietos, e entonces vemos que hai situacións na que podemos tomar parte. Nesa valoración de que oposición queremos facer, pues tomamos a decisión de ser participativos. Entonces, en xaneiro se lle plantea un primeiro acordo a Julián Bustelo e máis ao concelleiro de Obras, Alberto Angueira, de poder chegar a un acordo sin ninguna retribución por a nosa parte, sin ningún salario a cambio por a nosa parte, sin ninguna intención de facer co-goberno. Simplemente era unha proposta que lle permitía ao goberno desbloquear certas situacións e ao mesmo tempo nos permite a nós como grupo municipal e como agrupación poder participar de certas decisións municipales que son as que aparecen redactadas no acordo. Hai 3 puntos importantes, como son a aprobación das dedicacións parciais que quedaban pendentes do pleno organizativo que non se conqueriron. Era un punto importante para Rianxo en Común, e a nosa proposta é poder participar de forma directa na elaboración dun presupuesto, que é a guía que ten que ter o Concello para poder desenvolver os seus proxectos, e participar no pose adicional. É un poquinho as líneas máis intensas dese acordo. E despois hai pequenos acordos puntuales como convocar a mesa de comercio local, que creo que é un aspecto moi importante a ter en conta en Rianxo, dada a situación que estamos vivindo nos últimos meses. Convocar tamén a ASAMPAS para ter unha reunión con elas e valorar
como está a nivel educativo o Concello e ver que propostas se hai que facer, porque recentemente vimos como dende a Xunta de Galicia pois non se conquiro o proxecto de accesibilidade nin po Colexio Castelao nin po Colexio Orea Segade, e buscar unha posición de forza municipal para poder transmitir realmente a Xunta de Galicia que necesitamos ese tipo de inversións. Digamos que as retribucións, podemos dar cifras? Pode dar cifras vostedes das que se aprobaron esta mañán para os liberados ou, digamos que os salarios dos cargos electos? Sí, xa foron públicas, xa se mencionaron na mañana na roda de prensa. Nos fixemos unha proposta, verdad que non houve negociación, non houve discusión ao respecto, xa é unha das situacións que estaban pactadas e unha das propostas que antes xa se levaran a pleno, co cual entendemos que só había que modificar certas situacións que nós xa lle manifestamos cando fora do pleno organizativo, e despois cando eles tamén quixeron levar as dedicacións para a súa aprobación en pleno, lle volvemos a reiterar o mismo, que había que modificar certas, puntualizar máis ben actuacións que había que facer para poder aprobalas. Eso foi o que se resolveu. O acordo que chegamos foi que o primer teniente alcalde, Julio, percibe 19.000 euros brutos, a segunda teniente alcalde, Ana, 16, e o cuarto concelleiro, Alberto Angueira, 16 tamén. De todas formas, esas dedicacións, allí comentamos tamén ao alcalde que iban a ser enmendadas no pleno, porque entendemos que así como o intentamos facer cando foi da aprobación das dedicacións exclusivas do alcalde, aplicalo con carácter retroactivo. Non se pudo en aquel momento por as circunstancias que de intervención se dou. Entón, o que vamos a facer agora é facer unha valoración do que lle correspondería cobrar con carácter retroactivo e aplicarlo xa como complemento xa no salario anual. Dos orzamentos para este ano, empeza ou xa ten información de como van indo, como está a situación económica do Concello, a canto poden ascender o importe? Non temos, unha das cuestións é esa, que non temos información ao respecto. Depois, ainda que se nos invitou a participar na elaboración do POS 24, a nosa resposta foi esa, que non sabemos en que sentido se vai a desenvolver un presupuesto, non sabemos o sentido no que o grupo de goberno quere traballar en Rianxo en 2024, co cual nós entendíamos que non tiña moito sentido participar e establecer proxectos e dicirlle proxectos de mellora cando non temos a información sobre o que se vai a facer. Iso foi o que se lle transmiteu ao grupo de goberno en novembro, e o que pretendemos é iso, é dicir, poder facer uns proxectos que lle permitan a Rianxo ter unha línea para poder seguir ese camiño que queremos hacia un Rianxo moito máis accesible, moito máis cultural, moito máis deportivo, moito máis económico. Pois iso é o que temos que intentar traballar e o que temos que intentar transmitir á veciñanza a través dunha elaboración dun documento que marque esa guía, que é o presupuesto. Se lle parece, repasamos algunhas das actualidades ou dos cousas que teñen, dos temas que teñen algunha actualidade ou problemática, como pode ser a escola infantil A Galiña Azul. Vostedes reclaman que hai que reparar as deficiencias e máis seguridade tanto para nenos como os pais, non? Sí, a ver, creo que o noso grupo municipal é moi crítico e moi exigente con respecto á seguridade, non só na Galiña Azul, sino en todos os ámbitos municipais, e así o fomos reflexando por diferentes canais, ben por rexistro, ben en pleno, ben con rogos e preguntas. A Galiña Azul xa ten un problema anterior, non é un problema que surge agora nesta legislatura. O que pasa é que se agrava esa situación, e na última visita que fixamos a Galiña Azul, pois vemos que a estructura ten daños importantes. Entón, o que lle decimos ao goberno é que faga un proxecto de valoración e cuantifique canto supón modificar a estructura e sanear a escola infantil, e o que non queremos é que se fagan arranxos, e sobre todo que non é unha competencia municipal, é dicir, a quen lle corresponde facer o arranxo é a Xunta de Galicia, que pero hai que reclamarlo, non? Claro, hai que reclamarlo, e por iso o que buscábamos é que establecer un acordo co consorcio para buscar unha situación favorable de inversión. Nós tamén temos que asumir que o mantemento da instalación non se fixo de forma adecuada ou que a intensidade que se requería nos últimos anos, co cual
entendemos que o Concello de Rianxo ten que facer algunha aportación que non fixo antes. De aí establecer unha negociación ca Xunta para poder facer unha reforma integral e non facer parches que non solucionan realmente o aspecto de seguridade. O fondo. As obras de rehabilitación do Pazo de Martelo, que como van? Ese foi un debate moi intenso en 2023. A ver, ao final o que se manifesta é que non houve a claridade suficiente cando se expuxo o proxecto, porque ademais hai unha maqueta moi bonita, moi clara, que se podes poñer aos veciños e explicarlle o proxecto, e hai outra parte que se vamos a confluir a unha subvención a nivel europeo, pois o proxecto ten que ter unhas características e estar perfectamente acotado e con as condicións que nos permitan optar eses fondos. Depois podemos valorar se nos gusta máis ou se nos gusta menos, ou se é adecuado ou se non é adecuado. A nosa preocupación desde o momento que empezamos en xuño foi os plazos de finalización, porque finaliza o 30 de setembro, e sobre todo a viabilidade municipal, porque ao final pediron un crédito de 1 millón de euros para un concello como Rianxo, que xa leva encima 1.600.000 en 2019, bueno, pues, dificulta o funcionamento ou calquera proxecto ou calquera inconveniente que tiña que resolver, como podía haber sido pues, meter eses fondos na escola infantil. Entón, unha vez que nos din que non interfiere de forma grave no funcionamento municipal, a nosa perspectiva evidentemente cambia, é dicir, non vemos un proxecto como algo xa que non hai que conseguir e como hai que darlle viabilidade porque xa ten esa subvención, e despois hai que explicarle a xente a realidade, é dicir, hai que ver os costes finales, porque estamos falando de 1 millón de euros solicitado, pero realmente o coste e a licitación foi moito menor. Co cual, ese punto crítico sobre canto vai a supoñer, bueno, habrá que esperar a ver como vai a obra, como se finaliza, como repercute no funcionamento municipal e despois valoraremos. É dicir, ao final, unha biblioteca é importantísimo para Rianxo, temos que buscar a forma de dinamizala, que sea un espacio de uso para a veciñanza, que volva a ter a plaza ese funcionamento cultural que ten a plaza de Rafael Diaste, sobre todo no verán, e temos que enfocarlo como un aspecto positivo. É dicir, ao final a reforma hai que facer así ou sí. Podíamos discutir se nos gusta máis, se había que invertir máis ou invertir menos, pero o proxecto está aí e había que tomar a decisión de aprobalo, e así se fixo. E a Casa do Mar, hai que recuperala, a xestión? Sí. Non sabemos en que formato, transmitimos ao goberno que tiña que ser a través da adscripción, porque che permite optar a subvención, permite facer unha serie de actuacións en el. Podía ser tamén perfectamente unha cesión integral, unha cesión total, non estaría tampouco contrario a esa situación. O que sí que non pode ser unha cesión parcial, porque ao final se limita moito as actuacións que tienes que facer, aínda por encima o edificio está como está, o Estado non está ou non se fixo o mantemento que se había que facer, e ao final é un edificio que está en desuso nunha ubicación para Rianxo estratégica e cunha finalidade de uso a nivel sociocultural, pois creo que é importante, non só por uso sociocultural, sino porque che permitiría descomprimir ahora outros edificios que estás utilizando porque ese edificio non está operativo. Entón, por eso a intensidade nosa é intentar percutir todo o que podamos sobre o grupo de goberno para presionar e que busque os fondos necesarios, os acordos necesarios para desbloquear esa situación, porque abriría a vía a poder usar outros edificios municipais con outro fin. E tamén liberaría un pouquiño, desatascaría esos 290.000 euros que están aí un pouco atrancados, non? Volvemos a un punto conflictivo, porque ao final claro, as decisións hai que tomalas e gobernar é moi complicado, e no momento que ti decides invertir 290.000 euros nun edificio que entra agua, bueno, pois xa a situación é un poquinho complicada, e se o faz na ala que entra agua, bueno, pois ao final a decisión se agrava. Mal por mal, de feito, nós durante a campaña a nosa previsión era unificar todos os servicios municipais e o destino era a Casa do Mar, pero estaba a decisión era casi xa era a nosa idea fantástica de facelo ali, pero a realidade é que a inversión que está feita dentro non está afectada, co cual non tería lógica que nós modificáramos todo o espacio interior para facer un ayuntamiento cando a inversión de 290.000 euros está intacta, e aparte que a calidad
do espacio para o tejido cultural, o tejido musical, o tejido asociativo, a verdad que é moi boa. Asociación de Comerciantes de Hostelería e Servicios Somos Rianxo, de que xeito se lle pode axudar en campañas, en promover, en dinamizar o Concello para que sexa máis atractivo ir a visitar Rianxo, para que sexa máis atractivo mercar, etcétera, etcétera? Que está facendo o Concello? Porque vostede non está no goberno, aínda que teña estos acordos e eso, pero a xestión de Rianxo en común, como é neste caso, e do señor Bustelo. Pois a verdade que non sabemos, porque unha das cousas que se lle reclamaba é que convocara a mesa de comercio local, pero xa desde o inicio, porque ao final o Concello ten que ser un motor económico tamén, e impulsar certos proxectos. En Rianxo hai dúas asociacións de comerciantes, está Somos Rianxo, está ARE, cada un coa súa organización, e o interesante que tiña que facer o Concello é buscar unha participación conxunta para desenvolver proxectos e ser un promotor dese tipo de actuacións. Por iso era importante convocar a mesa de comercio local, por iso era importante xa haber feito con anterioridade e planificar non só a un ano, senón a nos vistas que tipo de comercio queremos facer, que actuacións queremos facer para que non só se solapen entre eles mesmos, senón que non se solapen cas propias actividades culturais que organiza o Concello. Eso implica unha planificación e unha visión de futuro para Rianxo, e iso é o que lle estamos a reclamar. Mais concretamente en este pleno, no pleno que temos o vindeiro xoves, o día 4, imoslle plantear unha moción ao pleno referida a isto, a facer un pacto local por o comercio local, que haxa unha unión municipal de todos os grupos que ahora mesmo estamos representados no Concello, xunto cas asociación de comerciantes, e incluso cos propios comerciantes que non estén incluídos en ninguna asociación, ou de forma concreta que se puedan involucrar en proxectos que se plantexen, e que sea unha situación paralela á mesa de comercio local, que entendemos que é moito máis institucional, que siga unha convocatoria, e o que queremos é buscar un dinamismo e iso todo un consenso para traballar todos na mesma línea. A día de hoxe nós descoñecemos a verdade como está a situación, porque non somos capaces a percibir que o Concello sea o promotor de ninguna actuación, sino que creo que as asociacións son os que realmente están tomando as riendas, en este caso da situación comercial, e o Concello tiene que tomar unha decisión. Son dous puntos importantes que debíamos de matizar, e unha ben vinculada ao presupuesto, e temos que ser capaces de dotar as asociacións de recursos propios, de darlle un presupuesto e que o gestionen e mirar a forma de que o poidan fagan súas campañas e organicen, e que o poidan xustificar, darlle esa liberdade de que se poden facer X campañas onde o Concello realmente vele porque se cumpla o que está marcado nese proxecto. E por outro lado, era un espacio que tamén se lle reclamou ao Concello de que se cambiara o modelo de xestión do mercado da Praza de Abastos, do mercado municipal. Ahora mesmo a xestión é directa por parte do Concello, implica un desgaste enorme. A día de hoxe só hai 2 postos, fixose un proceso de licitación, pero non sabemos exactamente en que situación se encontra a día de hoxe, e o seguinte paso para poder apostar por dinamizar un poquinho máis o comercio é que ese espacio da Praza de Abastos pase a ser de xestión indirecta. Claro. Que sea mesmo unha asociación ou que sea unha confluencia de asociacións a que xestione ese espacio, porque ao final tamén lle dá esa posibilidade a que o asociacionismo se poida reunir en un espacio e dinamice, que ao final o que nos interesa a Rianxo é que a xente acuda. E as plazas de Abastos son os grandes centros comerciais, en todos os polos. Sí, a ubicación en Rianxo é un poquinho, aí podemos discutir moito. Bueno, pero ahora mismo está correcto, ahora mismo é a que é, e o que hai que apostar é por intentar dinamizar. E o polígono industrial iso vai ben, non? Vai tan ben que está ocupado 100% a compra de suelo. Claro. Outra cousa depois a edificación, a implantación e tal. Ese é interesante. A compra está moi ben, nos alegramos moito, pero realmente o que necesitamos é a inversión para que as empresas que teñen ese suelo adquirido realmente invirtan en el ou poñen en funcionamento. Pero están tirando, porque os polígonos veciños non teñen espacio, non hai suelo.
Rianxo votou igualmente. De feito, unha nós o que queremos é ampliar ese espacio dunha forma amena ca veciñanza, porque ao final é un punto de discordia que ti plantees que se vai a construir unha nave ao lado da tua casa, é totalmente entendible, pero non era esa a proposta que nos plantexamos. Hai que facer un polígono que sea acorde ca veciñanza, que sea sostible, que sea respetuoso a nivel ecolóxico e co medio ambiente, e creemos que se pode haber feito unha ampliación que che permita asentar en Rianxo 4 ou 5 empresas máis. Non falamos de macropolígonos, onde intentar ampliar un polígono para que realmente se podan asentar 8 ou 9 empresas, que para Rianxo xa era un pulo importante e lle daba un impulso en canto a poder asentarse población e que Rianxo se convirta tamén nun sitio agradable onde poder facer a súa vida e que os nosos fillos non teñen que buscar alternativas en outros lugares, que ao final nos leva á despoblación e nos leva a situacións que se complican un poquinho en canto a asumir certos servicios. Un tema que viña do ano 18, se non me equivoco, que o Tribunal Superior de Xusticia de Galicia lle dá a razón a un funcionario que era auxiliar de policía local que declara improcedente ese despido, hai que readmitilo e indemnizalo con 5.800. Que pasou o Concello? Por que fixo ese erro? Non creo que fora un erro. Ao final, as situacións que se dan a nivel contractual, pois, ao mellor hai ceses de contratos ou contratos temporais. En aquel momento, pois, se fixo ou se tomou a decisión de facelo desa forma, porque entendían que era un proceso que lle correspondía a facer e a outra parte lle corresponde pois tomar a decisión que fixo, pois denunciar ese contrato, ir á xusticia e a xusticia dictamina que o hai que readmitir ou que hai que indemnizar. Sen máis, eu creo tamén hai que velo desde un punto de vista que a nivel contractual a situación mudou moito desde 2018 a día de hoxe. O que temos que aprender é deses momentos pasados, incluso non tan pasados, onde estamos metidos nun proceso de estabilización sin unha RPT aínda aprobada. Bueno, pois son situacións que hai que aprender e daqui a futuro pois intentar non cometer ao mellor algunha situación que no pasado pois Imos a Administracións Superiores, como está a Diputación da Coruña e o Plan POS, entre eles 450.000 euros que irán a abastecemento, saneamento e viais. Como está estas obras? Que necesidades ten o Concello de Rianxo en saneamento, en abastecemento e en viais? Son a día de hoxe a mellor inversión que está facendo Rianxo, pero xa non só neste ano, sino nos últimos anos. Ao final, facer este tipo de actuacións che limita a calquer outra inversión que fagase a nivel municipal. Rianxo a día de hoxe ten un problema grande en canto a dispersión. Hai ingreso, porque ao final os consumos incrementáronse moito desde 2021, o coste da luz non é o que era, o coste dos materiais non era o que era, e Rianxo ten unha situación, asume competencias indirectas que non lle corresponden e tamén o lastran a nivel económico en poder facer calquera outro tipo de proxecto, e o poso que nos dá é un poquinho de respiro. Destinar o pos íntegramente a saneamento e abastecemento nós entendemos que non era a forma correcta, porque ao final estamos privando de facer o desarrollo de outros servicios e implicaría que se pudera desenvolver a nivel deportivo, a nivel cultural, a nivel social, outro tipo de circunstancias. Vinculado a esta situación sobre a que se está destinando o POS, estamos reclamando o Concello e ese é un dos puntos que aparece redactado no acordo. É moi interesante que se licite canto antes o contrato da agua, do ciclo integral da agua. É moi importante que se faga, porque che vai permitir facer un estudio de cal é a situación real que hai no Concello, que hai que acometer, e facer un proceso de licitación que sea favorable e que che permita ter inversión para poder acometer esas obras que están pendientes, e seríamos capaces a liberar ingreso para poder facer realmente outro tipo de actuacións. Que información ten sobre a parroquia de Leiro e os roubos esos en 12 vivendas ata con veciños dentro do fogar que se viña producindo nos últimos días?
Sí, a ver, é unha situación complicada porque xa genera alarma xa a propia noticia, incluso os que vivimos separados de Leiro. O que vimos é que a veciñanza se está organizando para facer Vixías. Sí, para vixiar un pouquiño as zonas. O que lle rogamos é que teñan a paciencia e a tranquilidade porque, bueno, entendemos que visen a Policía Local e a Guardia Civil. Nós o que fixemos foi consultar directamente a Policía Local e a Guardia Civil sobre as actuacións que se estaban facendo, que entendo que é o que nos corresponde, e aquí tamén hai que deixar traballar con calma e con tranquilidade a ambos corpos, tanto a Policía Local como a Policía a Guardia Civil, hai inquietude, incluso a Policía Nacional. Entón, claro, hai que deixalos traballar porque para non interferir no noso traballo. Entendemos que é unha cuestión que preocupa porque a seguridade da veciñanza é prioritaria, como xa dixamos antes, e entendemos que nos vindeiros días ten que haber unha solución, que estean tranquilos os veciños, que se están facendo todos os procesos que lle corresponden para poder solventarlo. Señor Real, quere comentar vostede unha denuncia posta sobre presuntas irregularidades urbanísticas na súa casa? Quere decir algo? Quere comentar algo? No, ao final son momentos que se dan en momentos moi puntuales. Esa proposta ben antecedida dun período de campaña electoral da Xunta de Galicia, onde eu iba nunha lista, e non hai moito que expoñer. É dicir, a situación que se dá é que, bueno, os procesos son os que son. Nos estamos nun proceso de legalización desde xa 2000, iniciámoslo realmente en 2017 con unha serie de situacións. En 2022 xa se foron presentados e esa situación non ten relevancia ninguna porque, entre outras cousas, que é o máis importante, non estou denunciado. Eso é a realidade. Se publicou que hai unha denuncia feita. Sí, vale. Pero a realidade do que se publica, o que é en realidad, non hai nada. Entonces, a intención desa publicación foi totalmente querer facer unha situación dañina, supoño que da miña imagen, e sin trascendencia ninguna. Aclarado queda. Última intervención, porque o tempo sí que se nos foi, pero última intervención para decir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei, así de xeito breve, un minutiño, e pechamos este paso por hoxe por esta edición de Falemos. Bueno, en primer lugar, agradecervos esta oportunidade para poder expoñer un poquinho cal é a situación política en Rianxo, como nos a percibimos. Claro. E transmitirlle a xente de Rianxo que teña a tranquilidade de que, bueno, o noso grupo municipal vai traballar sempre en favor dos veciños e das veciñas, que somos un grupo moi dinámico, e a pesar de que, bueno, non tuvemos esa oportunidade de goberno, non vamos facer unha oposición crítica e negativa, sino que estamos buscando, xa non só por participar ou colaborar ahora mismo co grupo de goberno, sino que xa estamos nos buscando proxectos propios. De feito, temos visitas programadas á Diputación, fomos recentemente a Costas, buscaremos acordos e reunións con diferentes asociacións, porque entendemos que é a forma de facer política. Ao final, tócanos estar nun lado que non ten a mellor repercusión que supón estar gobernando, nin a responsabilidade que ten ser alcalde, pero ser oposición podemos enfocar desde unha perspectiva proactiva de axuda, e iso é o que estamos facendo, que non teña duda ninguna veciñanza que ese é o noso cometido. Evidentemente temos que fiscalizar tamén e de vez en cando tirarlle das orellas un poquinho ao grupo de goberno, pero non é que estea xente moi tranquila, que estamos aquí para axudar e para sumar. Óscar Rial, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Hasta unha próxima ocasión. Moi boa noite e moitas gracias. Moitas gracias a vos. Nos vamos a Policía de Mandos Copatrocinadores, volvemos, recibimos e analizamos a situación política do Concello de Ogrove, co-capital turística despois de Sanxenxo ou con Sanxenxo, co portavoz do Partido Popular, con Pablo Leiva. Non o perdan hasta ahora mismo. Programa ofrecido por Si que desde esa chamada as súas almas vanse derrumbar.
O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a tu empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, crupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Unha historia memorable requiría dunha gran homenaxe, inspirados no carácter e no esforzo do traballo realizado por Domingo Fontán, xorde Macherato, un viño con esencia da nosa terra. O seu equilibrio e complexidade falan por si mesmos. O tempo e o cuidado empregado en todo o seu proceso de elaboración tamén. Macherato, albariño crío macerado 100% de Viña Almirante. Continuamos neste primeiro martes do mes de abril analizando a política municipal, a máis próxima, a máis cercana. Neste caso nos toca o Concello de Ogrove, co portavoz do Partido Popular, con Pablo Leiva. Moi boa noite, benvido. Pablo, como estamos? Boas noites. Que tal de Semana Santa? Que tal de Semana Santa? Semana Santa pasada por agua, na que calquer sitio de España estaba na mesma situación. A verdad que para o turismo foi algo moi negativo, eso é certo. Claro. Logo falamos delo, pero antes, vostede gusta a Semana Santa? É moito de disfrutón ou... A ver, como digo, nesta Semana Santa pouco se pudo disfrutar con este tempo, de Semana pero Santa, sí, bueno, solo facer algunha escapadiña, tamén disfruto do Grove. Sí, ca familia e con tal, pero bueno, ben. Bueno, vostede como valora, digamos que un pouco a experiencia, a primeira experiencia e esta experiencia que empezaba a tomar corpo no mes de maio pasado, que se presentaba por primeira vez encabezando a lista do Partido Popular no Concello de Grove, e tamén un pouquiño os resultados. Como os valora? Bueno, pois, desde o punto de vista personal, pois moi enriquecedora, moi motivadora, e, bueno, tamén moi ilusionante. Para ser a primeira vez que concurro a unhas eleccións, estamos moi satisfeitos polo resultado obtido. Viñamos de tres concelleiros que tiñamos e pasamos a 4, estuvemos a piques de conseguir 5, co cal estamos moi satisfeitos e contentos do resultado obtido. Do apoio dos grovenses. Hai un cando se ponga así como cabeza, asume moita responsabilidade cos veciños, non? Sí, tens que prestar moita atención, che fala moito pola calle, tamén che trasladan moitas reivindicacións, Claro. para que a vez ñas traslademos ao goberno. Claro. É unha boa situación, bueno, unha boa experiencia, un bo máster de facer isto, e ademais vostede como profesional da abogacía tamén ten ese perfil, non? Dedicarse a
Bueno, a arreglar problemas, ¿no? Sí, arranxar problemas ou intentar arranxalos, a veces con éxito e outros con pouco éxito. Pero bueno. Como valoramos esta xestión? Que valoración fai o Partido Popular e vostede como portavoz destos 9 meses que levamos de legislatura do señor Cacabelos? Bueno, pois a isto teño que contestar que nada nuevo bajo el sol. É dicir, máis do mismo. É dicir, o que se está demostrando destes 9 meses de andaina desta nova legislatura é unha política continuista que se caracteriza pola deixadez e inactividade dun goberno que non atende pois as necesidades primordiales dos veciños do Grove, empezando polo turismo e continuando por os servicios esenciais que demanda a ciudadanía. O turismo ten un capítulo aparte no que nos podemos estender moito, pero é digamos, a legislatura da confirmación para nós das promesas incumplidas por parte do goberno local, deses grandes proxectos que xa fai 12 anos que os viñan propoñendo e que non logran acadar por falta desa iniciativa ou esa pasividade do goberno socialista do Grove. Pero o Partido Socialista ten 8 concelleiros, pero na oposición hai 9. Temos 9. Entonces é un goberno un pouco en minoría. Quen é que forza política está facendo aí un pouco a peza ou a pinza no bo sentido para que as cousas salgan para dentro? Pois a mí estarme sorprendendo a actitud de Izquierda Unida, que ven dunha legislatura bastante combativa, facendo unha oposición que, bueno, podemos dicir que fixo un bo traballo na oposición, pero nos encontramos con unha postura totalmente dócil e complaciente co goberno de Cacabelos. Non sabemos motivado por qué, inda que sospeitamos deses acordos en petit comité que algún día terán que expoñer a todos os ciudadanos. Pero está apoiando máis Esquerda Unida que o BNG, non? Sí, indudablemente. Indudablemente, sí. O turismo, entramos un poquinho de cheo analizando cuestións, se lle parece, señor Leiva. Sí. O turismo para o Grove é imprescindible, é un dos sectores máis importantes que ten e do que move prácticamente, bueno, un porcentaxe moi alto da súa economía. Que falta? Que servicios se prestan dende o punto de vista de limpeza de viais, de sendas, de praias? Como están estes servicios prestados polo Concello? Bueno, eu creo e aquí xa podemos enlazar non só na Semana Santa, sino dende o verán pasado. Sí, efectivamente. Eu creo que no sector turístico é onde máis se reflicte esa pasividade e non facer por parte do goberno central, ou perdón, do goberno do PSOE do Grove. Xa vimos dun verán pasado no que efectivamente había unha serie de demandas, tanto da veciñanza como das asociacións de empresarios, que non se cumpliron. Este goberno parece que actúa a salto de mata, a salto de todas as críticas que lle van caendo sobre as espaldas. O ano pasado sufrimos a falta de limpeza das praias, o falta de mantenimento das pasarelas de madeira, dos valados, falta de servicios de policía, falta de servicios de limpeza en xeral unha falta absoluta de dedicación a un sector que, como ti ben dís, é un sector económico importantísimo para a nosa vila. E, bueno, o que se avecina non parece que vai a ser mellor que o ano pasado, porque a estas alturas e ás portas dunha Semana Santa nos encontramos con que non se dan alternativas ao sol e playa da que nos caracterizamos, como foi o caso de o Museo da Salga, que estuvo pechado en esta Semana Santa sin darlle ninguna alternativa baixo cuberta aos turistas que viñan a visitarnos. Nos parece gravísimo esa falta de alternativas aos visitantes. Claro, pero que as pasarelas teñan tablas ou madeiras que faltan, que non haxa auga nas duchas ou para lavar os pés ou estas cousas. Eso non é unha cuestión solo de presupuesto, non? De orzamento. É unha cuestión basicamente de voluntad e de querer facer, porque as cousas que está demandando o sector turístico, as cousas que está demandando a veciñanza en xeral, son cousas fáciles de lograr. Non se necesitan moitos cartos para arreglar unha pasarela ou arreglar un valado. É dicir, eso é unha falta de iniciativa total e unha pasividade do goberno que eu creo que está nunha situación acomodada desde fai tempo, e que non lle fan caso á xente, están gobernando de espaldas á ciudadanía.
o pechar o Museo da Salga das Moreiras, eso por qué? Que lle pasa? Que Pois hoxe que temos coa ciencia meteorolóxica sabemos con bastante antelación se vamos a ter malo bo tempo, resulta que unha falta máis de previsión deste goberno é que tiña pingueiras e que tampouco ten persoal. Entonces, eso, ás portas de Semana Santa e con unha antelación suficiente, sabendo que se aveciñaba meteorolóxicamente, pois é outro exemplo máis desa deixadez, dese ninguneo do sector turístico do Grove e de pensar que o Grove se vende solo pola súa situación xeográfica privilexiada que temos, eso tamén. Que se vende solo, pero un malentendido véndese solo do Grove porque se necesita facer máis cousas e máis iniciativas como as que, insisto, veñen demandando en Groves, como veñen demandando todos os vecinos en xeral, como, por exemplo, limpar e adecentar as rutas de sendeiros, a ruta do Padre Sarmiento, que sería un reclamo turístico de primer orden para o Grove. E está funcionando na zona de aquí. Pois no Grove parece que non valoran, polo menos o goberno non valora do mesmo xeito que outros municipios. E outras tantas cousas, é dicir, non temos un técnico de turismo, que esa, digamos, sería o exemplo da importancia que estamos dando ao sector turístico. Non hai xuntanzas co sector turístico, sendo o alcalde do Grove precisamente o concelleiro de turismo. Non hai intención de revitalizar... Nin acordos, nin convenios con Engroves para potenciar, porque Engroves é, recordemos, a Asociación de Empresarios de Bens e Servicios, aí está metido, está incluído tamén a hostelería. Que o que demandan é reunirse máis e revitalizar o Consello Local. Teñen que ser iniciativas independientes de Engroves, non? Efectivamente, é o que estamos a denunciar, que se está gobernando de espaldas a un sector tan importante como o turismo, representado pola Asociación de Empresarios do Groves, que engloba tamén aos hostaleiros do Grove. Co cal, as demandas e as exixencias son do todo punto razonables e lóxicas. Coa Illa da Toxa, que, lóxicamente, ten unha xestión privada, pero, tamén está e necesitan e teñen reclamado que, lóxicamente, que o Concello se implique e chegue a acordos con eles, non? Para mellorar, porque recordemos que é a illa máis importante que temos en Galicia de nivel turístico, non? Totalmente de acordo. É un referente, sempre foi un referente a nivel nacional e internacional. A Isla da Toxa, incluso o nombre La Toja, incluso é máis conocido co Grove, pero non nos olvidemos que pertenece ao Grove. Pero, este goberno local se ampara en que é unha urbanización privada, se ampara, e o dixo, sin empacho, que é un sitio que non lle dá votos, porque hai censados poucas persoas do Grove na Toxa, pois ten apartada a Toxa. Nós o que propoñemos é que hai fórmulas de colaboración público-privadas que poidan ser enfocadas a actuacións sobre espacios privados, pero que son comuns ou que son xerais, como por exemplo o parque que de antigo, que o recordamos todos de nenos cando íbamos ali a pasear, que había pavos e había fuentes e todo isto. A nosa idea, dentro do programa o levábamos, era acadar un convenio con o TUSA para revitalizar e rehabilitar ese espacio no que sea un espacio de encontro de nenos e das familias dos veciños do Grove e tamén da xente que veña de fora. Que sabemos do pexón? Que, lóxicamente, é un tema moi importante para todo o Grove, para todos os veciños, pero tamén para o futuro desenvolvemento urbanístico. O pexón, como ben dices ti, Antonio, é un documento importantísimo para o presente e o futuro do Grove, que sigue estancado. Despois de casi 16 anos que vai a completar o señor Cacabelos no goberno do Grove, sigue sin aprobarse un pexón e con as excusas máis variopintas. A min, a verdade é que me ten un pouco desconcertado o alcalde,
porque non sei se o seu análisis de aprobar un Peixón lle vai a repercutir negativamente nas eleccións, como de feito se aproveitou el cando foi o Partido Popular o que propuxo o Peixón, ou con Miguel Ángel Pérez, que actuou o actual alcalde como un verdadeiro incendiario contra o Peixón, prometendo despois el un Peixón e facendo reunións cos veciños do Grove, vendendo un Peixón que vendía como un documento imprescindible, como decimos todos, para o futuro do Grove, e que resulta que está estancado. Ahora ampárase en que ten discusións técnicas coa Xunta de Galicia, porque hai diferencias de opinións respecto á clasificación do solo en certas zonas do Grove, que non se aproban certos catálogos do patrimonio histórico, etcétera, etcétera, pero seguimos casi no punto de partida cando o goberno local do Grove ten todo a favor, ten a Xunta que aposta porque se aprobe o Peixón, e ten aos partidos que non gobernamos tamén apoiándos para que se leve adiante este plan urbanístico. De feito, no último pleno tendínlle a man, e el aceptou o guante de ir xuntos a donde sea para aprobar o Peixón, a ver se é certo. Pero que eso supongo o desenvolvemento de o Grove para os vindeiros anos. A xente que quere construir e a xente que quere edificar e os hoteles que queren que... Efectivamente, a eso se une, por desgracia, a falta de Peixón, únese a falta de persoal, porque o proceso de estabilización de emprego público tamén está estancado, e temos plazas vacantes en distintos departamentos do Concello, un tan importante como é o urbanismo, que non dá sacado licencias tanto para obras como para establecimentos, etcétera, etcétera, para iniciativas que promovan a economía do Grove, o cal está repercutindo directa ou indirectamente pois na economía do Grove. Xa que mencionou vostede que isto era culpa da Xunta, ou que lle bota a culpa a Xunta, como están e como valora vostede a política municipal con respecto á autonómica, a Xunta de Galicia nos últimos anos? Bueno, eso xa se convirteu nun mantra deste goberno local. A culpa de toda a parálise da gobernación local é culpa da Xunta. E últimamente, pois, únese tamén, que me parece a mí personalmente, a meus compañeros igual, moi ruín botarne tamén a culpa aos funcionarios da parálise de os servicios públicos e amparándose tamén no procedimento administrativo. Obviamente, os funcionarios públicos hai que presentarche proxectos viables e realistas. O que pasa é que topan de bruces con proxectos irrealistas e que non se poden levar a cabo. Pero, bueno, é a tónica xeral, é dicir, botarle a culpa da Xunta de todos os males, e me imagino que agora, como a Diputación tamén é do Partido Popular, pois tamén será culpa da Diputación, olvidando as importantes competencias que ten un municipio. É dicir, a actitude belixerante continua que mantén este alcalde coa Xunta de Galicia ten como resultado que os únicos damnificados son todos os veciños do Grove. Podemos falar de promesas incumplidas que lle bota a culpa a Xunta de Galicia, como é o caso da Casa do Mar, o Centro de Salud, porque despois de casi 16 anos non foi quen aínda de acadar para o Grove un centro de salud céntrico e accesible para todos os veciños do Grove. Fala tamén de que iba a ampliar a Casa da Terceira Idade, tamén lle bota a culpa a Xunta de Galicia, que non se pode ampliar RONS, pois neste caso, pois, culpa. Neste caso o Estado Central, neste caso a Costas, e todos son excusas tras excusas, olvidando que ten o Concello unhas competencias que ten que executar e levar a cabo. E a nivel, estamos empezando o ano, hai orzamentos para o ano 24? Pois, desgraciadamente non, pero é unha pregunta que se lle pode facer ao alcalde, porque estamos con os orzamentos de 2022 prorrogados, que sin afrontar a realidade actual e vixente do noso Concello, co cal é outra, digamos, outro pau nas rodas desta mala gobernanza que está a levar a cabo o PSOE. Pero quero entender e eu quero que quede claro, nin hai orzamentos, nin hai información sobre os orzamentos? Tampouco.
E o resto estamos nunha e o inercia. resto das forzas políticas tampouco piden esa información, non a teñen. Os plenos están aí para pedila. Como digo, Izquierda Unida está en actitude complaciente co goberno, e todo aquel no que el floxee, pois estamos convencidos de que non vai atacar o goberno do PSOE. Esquerda Unida criticaba, ou creo que criticaba o posible ou a previsión de gasto de 12.000 euros para teléfonos móviles. Isto sabe algo? Bueno, sei no pola prensa, pero bueno, eso dixo na prensa, non sei se foi como un brindis ao sol, pero despois no pleno non lle dixo nada ao señor alcalde. É dicir, é un tema tan polémico que sou na prensa, pero a hora de expoñelo públicamente no pleno, pois non se fixo. Non sabemos por qué, habrá que preguntarlle. Como está? Describa un pouquiño o centro urbano e, bueno, pois as parroquias, o rural de Ogrove. Que necesita? Que servicios? Como están en saneamento? Como están en infraestructuras? Como están nos cuidados e no bonitismo? Porque, en definitiva, bueno, ahora no inverno e estas chuvias poden facer algo de digamos que desfeitas e tal, pero a primavera, e se non fora esta chuvia, xa está aquí. Pois unha cousa, unha falla máis a hora de levar a cabo ou prestar os servicios é a falta de ideas de paisaxismo urbano, non? Despois nos encontramos con un déficit de limpieza apabullante, é dicir, as queixas dos veciños tamén son constantes de que está sucias as calles, de que se están levantando os adoquíns continuamente, motivado en boa medida porque ahora han cambiado a circulación e calles que eran peatonales ahora pasan a ser de circulación e tránsito rodado, que non estaban preparadas, pois os cambios repentinos e sin previsión, unha vez máis, en fin, céntrase, é certo que se está centrando moito no casco urbano, pero está olvidando todo o rural, especialmente San Vicente, San Vicente, que limpan unha vez ao ano, un mes antes de que cheguen as vacacións de verán, e ali, pois, eso que é eso. E as beirarrúas levantadas. As beirarrúas levantadas, os sendeiros e as toponimias olvidadas, é dicir, ali hai pódese ofrecer moito aos turistas en senderismo, sobre todo na zona de San Vicente, que xa conocedes o paisaxe do que disfrutamos por esas zonas, e resulta que están ocultas pola maleza. Eso está totalmente olvidado da man de Dios deste goberno local. E os chamados chiringuitos nas playas e na Lanzada, que, bueno, pois é a playa máis, digamos que máis grande. Eso está en proceso ahora de concurso, non sabemos o desarrollo que vai a levar, pero bueno, eso nos creo que está en trámites. Alumeado, hai proxectos de alumeado de baixo consumo no alumeado público, me refiro, e no Concello? Outra conta pendente, e así veñen facturas astronómicas de consumo de luz. Pero a maioría dos concellos están facendo investimentos aí para... Que prometeron está pendiente de levar a cabo, pero é que máis, ainda as instalacións que están agora non están funcionando ben. Levamos 3 meses reclamando por un tramo da zona de San Vicente, de Reboredo, porque non hai alumeado fai 3 meses. E non se solucionou cando a medida era cambiar unha simple bombilla. E levamos 3 meses reclamando. É dicir, estamos en Reboredo, estamos en San Vicente, e outro exemplo máis da deixadez que ten respecto ao rural este goberno. A outra cuestión sobre eso son a xestión dos parkings para autocaravanas, non? Bueno, aí o tema das autocaravanas, que tamén merece un capítulo aparte, é unha auténtica selva. É dicir, as caravanas no Grove xa é, digamos, o sitio das caravanas, por así decirlo. Pero que a cantidad de campings que hai e que a cantidad de zonas que hai para poder habilitar... Pois por falta de funcionamento, o sea, de planificar unha ordenanza que regule estas caravanas, e despois, é dicir, ten que haber tamén vixilancia
porque estas caravanas chegan incluso a estacionar nos camiños de acceso ás propias playas, e iso é unha función neste caso do Concelleiro de Seguridade Ciudadana ou que sexa competente nesa materia, pero bueno, a ver, nos vemos invadidos, que non estamos en contra tampouco dese tipo de turismo, o que pasa é que ten que estar regulado, e falta unha regulación todos os grans. Bueno, equipamentos deportivos, como estamos? Centros culturais para uso e disfrute dos veciños e dos chavales do deporte, etc. Bueno, pois as instalacións públicas, tamén docentes, que son competencia municipal, claro, pois necesitan un mantemento e unha rehabilitación de vez en cando. E aquí pois nos encontramos con outra falla máis deste goberno. Están, desde fai anos, están pedindo a gritos. Eso que hai subvencións para, bueno, subvencións por parte da Xunta, subvencións por parte da Diputación, que tampouco xestionan ben desde o Concello, convertíndose, desde logo, nos campeones de perder subvenciones en esta materia e moitas outras, tamén en turismo. O que están reclamando os clubes tamén é que se cumplan as previsións de pago das subvencións. Están a mes de abril e ainda non cobraron as subvencións do ano pasado. Estánse vendo superapretados e tirando dos seus propios bolsillos para mantener os clubes. Tamén os que van ao mar, os de piragüismo e todo isto? Todos os clubes en xeral. Sí. Sí, todos os clubes en xeral. De feito, nun dos plenos estuveron asistindo todos os presidentes dos clubes deportivos do Grove e, de feito, a moción fixos unha moción en nombre de todos, reivindicando que lle pagasen as subvencións en tempo, porque se ven co agua ao cuello, efectivamente. Como lle pode dicir o señor Leiva aos veciños do Grove que vai ser digamos que a folla de ruta dentro da oposición para estos 3 anos e pico que quedan por diante? Bueno, pues, fiscalizar? No. Vamos a ver, eu personalmente e o meu equipo non chegamos á política para facerlle a guerra a nadie. Chegamos con unha vocación de servicio público e de participar na vida pública e colaborar co goberno se non nos toca a nos gobernar, pero que non vamos a ser cómplices das malas políticas. Estaremos en frente fiscalizando o goberno no que proceda e desde logo defendendo os dereitos de todos os veciños do Grove. Nada, esperen de nós moito traballo e non, insisto, non só fiscalizar o goberno, sino tamén apoialo naquelas boas políticas. Señor Leiva, perdón, o tempo vaise na tele. A verdade que pasa rápido. Aquí pasa máis rápido. Tengo un reloj distinto aquí. Tengo unha última intervención. Diga o que vostede queira ou que eu non lle preguntei e pechamos esta cita de hoxe e este análisis. Nada, pois... Que lle gustaría decir? Pois simplemente unha chamada de atención ao goberno local que está gobernando e que se poña as pilas nas necesidades máis imperiosas que teñen os vecinos do Grove e que queda pouco xa pro Brán, que por favor non nos deixen no estado co Brán anterior, que contrate ou planifica a contratación de socorristas xa, que vaya arranxando as pasarelas, que vai arranxando os valados, que van preparándose para dar unha boa imaxe do noso povo. E agradecemos moito, señor Leiva, Pablo Leiva, que haya compartido connosco esta edición de Falemos. O emprazamos para unha vindeira ocasión e hasta entón, moi boa noite, moitas gracias e moita sorte. Encantado e gracias por la invitación. Esto foi todo o que nos deu de si esta edición, este primeiro martes de abril, con Pablo Leiva, portavoz do Partido Popular no Concello do Grove, con Óscar Rial, portavoz do Partido Socialista no Concello de Rianxo, e con Tino Cordal, teniente alcalde e portavoz de Somos Cambados. A semana que ven, máis e mellor se é posible. Moitas gracias por estar aí, moi boa noite, saúdos, gracias, adiós.
programa ofrecido por... A exploración e o traballo no viñedo levounos a elaborar viños con personalidades emocionais moi marcadas. Pionero é un claro exemplo no que nos vemos reflectidos, un viño viaxeiro, valente e intrépido que cada ano segue traspasando fronteiras. Enerxía e paixón, emocións que nos acompañan dende o primeiro día da nosa aventura. Pionero, Albariño 100%, de Viña Almirante. Si quedes a chamada, as súas almas vanse derrumbar. O reto non só está en acompañarte a ti, senón a esa parte túa que queda con eles aquí. Esa é a miña misión, meu obxectivo, miña maneira de vivir. Coñecémonos de toda a vida. A ti que te fuches, vaite tranquila, tranquilo. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilagarcía de Arousa. Grupo J. Rey Asesores, su mejor elección. Más información en la web jrey.es. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano.